Os castelanismos son palabras do castelán que ás veces usamos cando falamos galego. Isto pasa porque vivimos rodeados das dúas linguas. Moitas veces mesturámolas sen decatarnos e empregamos palabras que non son propias do galego. Isto vese moito no día a día. Por exemplo, algunhas persoas din escoba en vez de vasoira ou ventana en vez de fiestra. Pode parecer algo pequeno, pero se o repetimos moitas veces, deixamos de usar palabras galegas que existen dende hai moito tempo. O galego ten moitas palabras propias para nomear cousas, accións e sentimentos. Cando cambiamos esas palabras por castelanismos, perdemos unha parte da riqueza da lingua. Por iso é importante coñecer e practicar as formas correctas. Evitar castelanismos non significa falar sempre perfecto. Equivocarse é normal cando estamos aprendendo. O importante é prestar atención e intentar mellorar pouco a pouco. Tamén axuda a aprender palabras novas en galego. Cando máis vocabulario coñecemos, máis fácil é falar sen mesturar linguas. Ler, escoitar e practicar son bos hábitos para mellorar. Falar galego con coidado axúdanos a manter viva a nosa lingua. Cada palabra galega que usamos contribúe a conservar a nosa cultura. Pequenos cambios na forma de falar poden facer unha gran diferenza. Escoller palabras galegas é unha maneira de coidar o idioma. Así conseguimos que o galego soe claro, natural e correcto cando falamos. Coidar a lingua é cousa de todos. Con práctica e interese podemos mellorar cada día e axudar a que o galego siga presente na nosa vida.